Descubrín un lugar onde a historia nos abraza, onde os xardín se transforman, onde podemos regresar a nosa infancia e perdernos na natureza, onde o ambiente se preserva. Descubrín o viño verde e a excelencia da gastronomía que fan esta rexión única. Descubrín un lugar aquí ao lado. Descubrín Ponte de Lima.